E vostede coñece a Iván? Coñezo Iván? Iván, o meu marido. Non teño gusto, señora. Gracias. Gracias. Gracias por qué, señora? Pois, porque para ser vostede un obreiro é bastante agradable. De nada, a mandar. Ese é a maleta de Iván. Que fai aquí? Leva anos ca mesma. Era de seu avó. Sí, a mí también me llamó la atención esta mañana cuando llegué. Yo creo que algo anda mal entre el Iván y la Pepa. Esa Pepa é a dona do piso. Sí, e Iván es el churri. Sí, pero antes de ser o seu churri é o meu marido. Vostede logo é a muller dese tal Iván. Ay, tal Iván, cómo me recuerda eso. E logo... Son a súa primeira e única muller. En casa non hai moito. Hai 20 anos. Entonces usted se casó bien jovencita. Cuente, que me encantan estas historias de amor. Sí, a min tamén. Creo que foi cousa da moza que me comeu a cabeza. Pois nada, coñecémonos no clube de golf. Seus pais eran socios e os meus tamén. Coincidíamos ali dende pequenos. Eu sempre estive enamorada dele. Pero como me levaba 5 anos, sempre me viu como unha cría. Ata que por fin, o día do meu 17 cumpleanos, meus pais convidaron a súa festa, a miña festa de aniversario. E el por fin fixouse en min, porque eu ia radiante aquela noite. Bailamos toda esa noite e deu o meu primeiro bico. Casamos ao cabo dun ano. Ay, qué historia tan bonita. Bueno, un pouco ñoña, pero de menos. Sí, que tiveron as palomitas para acompañar. Foi mi fiel por primeira vez o mes de casarnos cunha amiga. Despois viñeron todas as demais. ¡Qué cabrón! Sí, que tío. E logo, por que non o mandaste a tomar por donde amargan os pepinos? Porque o quero con loucura. Con tanta loucura que acabei no psiquiátrico a primeira vez que me dixo que me deixaba. 8 anos ali dentro. ¡Qué bonito! Corazón. Mira, mira, se me ponen los pelos de punta. A mí, un mascabo. E que foi dele? El agora quere volver comigo. Sei non. Xa estou curada e veño a dicirlo. Pues yo creo que esto no es una buena idea. Después de lo de los cuernos, un tío así no cambia. Y te lo digo yo, que conozco muchos. Home, eu teño moitos colegas e compañeros de curre que non fan máis que poder con mulleres e trátanos como cachos de casa. Oia, Iván quere volver comigo. Eu con él. Só ten que deixar esa maldita Pepa, esa rouba homes. Oye, que mi Pepa si no le haga usted el favor. Que usted no es más que su ex. Nada de ex, que eu non firmei nada. Nin beso co pelo. Asa paz, asa
pataquín. Menos lobos, Caperucita. Que a que están buscando é esa chica de aí. No, señor. A esta non creo que non cumple o perfil, eh? No, no lo cumplo. É unha cousa, lle digo, señora Sempre. A señorita esa ten un bolso e dentro ten un billete para Estocolmo aí metidiño. Ah, sí? Faga vostede favor de enseñarme o seu bolso. Non sin unha orde. Este é a miña orde. Señor. Asuntos internos. Vai se sacar o pelo. Mire, señor. Aprende. Chamada de teléfono anónima e billete para Estocolmo nunha mesma habitación. Sí, señor, pero a ver, se ela ten unha bomba no bolso, non creo que vaya a subir o avión con ela. É unha kamikaze, vese na cara. Estades os dous acabados. Vamos. En fin, disculpen as molestias. Xa poden seguir con vos. Candela.